executar fondos europeos se deixaron. Un exemplo, o último, o programa de desenvolvemento rural. Vostedes chegaron de 145 millóns, reprogramaron a 122. E ainda así estiveron á cola da execución dos proxectos. E por primeira vez na historia deste país, 600 expedentes quedaron sin resolver no Agadez, señor conselleiro. E neso tuvo que ver a súa obsesión por vir aquí a vender un número. E por eso se perderon máis de 80 millóns de euros de fondos para desenvolvemento rural que viñan de Europa, señor conselleiro. Si vostede pide que lles premien por cumplir co déficit, por ser moi obedientes dos poderosos, tamén debería de pedir que algún asuma responsabilidades por perder 80 millóns de euros nun rural que esmorece e que se ven abaixo. Despois, vostede tamén fala de crecemento e de objetivo do déficit. Mire, eu escoitei ao señor Montoro xustificar o incumplimento do objetivo do déficit dicindo que, por outra banda, a economía medrou un 3,2%, das que máis medraba en toda Europa. Claro que vostedes incumpliron o déficit en ano electoral, se permitiron alegrías fiscais e, evidentemente, hasta ese fracaso significou o éxito de que contribuíron á demanda interna, evidentemente, comparada un ano con outro, aumentou a demanda interna e, por eso, equivocándose, incrementaron o crecemento. Pero nos pensamos que hai que cambiar totalmente a lógica. Hai que destinar recursos públicos a cambiar o modelo productivo. Hai que destinar recursos públicos para que todos os estudantes que vostedes están expulsando fora traballen aquí nun novo modelo productivo e non como vostedes que o único futuro que lle dan é ser camareiros. E de onde van a sair eses recursos? Pois, evidentemente, meténdolle a tixeira aos seus amigos, meténdolle a tixeira a SICAVs, meténdolle a tixeira aos paraísos fiscais, meténdolle a tixeira aos que máis ganan. E simplemente, ca media de recadación do Estado español, ca media europea de recadación de ingresos fiscais, xa nos conformábamos para ter eses recursos para desenvolver políticas que, por un lado, dinamicen a economía, cara donde temos que ir unha economía verde, sostible, con emprego cualificado, e non como fan vostedes, extractiva e con empregos de baixa cualificación, e tamén para garantizar o que non garantiza nunca a iniciativa privada, que a protección de todos e todas as cidadáns deste país, o que non garantizan as súas políticas. Vostedes, con estas políticas, favoreceron a uns. Non hai máis que ver. Vostede falaba do emprego. Mire, ainda lles queda moito treito e non o van a ter ese treito para recuperar a ocupación que había neste país cando vostedes chegaron. Vostedes destruíron 123.000 empregos dende que chegaron. Non hai máis que ver os datos do IGE de ocupados cando vostedes chegaron e ocupados que hai agora. E vostedes destruen esa ocupación. E en cambio había unha estadística que saliu hai pouco que decía que a pesar de incrementarse nas cifras oficiais 19.000 ocupados, remate, por favor, o PIB, o peso no PIB dos salarios dos galegos e das galegas descendeu. Eso que significa? Que vostedes nos levan a un modelo de precariedade, de temporalidade, deses que se chaman traballadores pobres, que hoxe en día traballar nin se garantiza poder vivir. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorcara.